As fotografías coloreadas en acuarela de Bárbara Allende, Gil de Viedma, coñecida como Ucalele, son parte imprescindible da vibrante escena artística española dos anos 80. Artista sobresaiu como unha figura icónica da movida madrileña e retratou, coa súa cámara, talento e inconfundible mirada, unha época de transformación na que o gris posfranquista lles deu paso á liberdade, á cor, á creatividade e á vangarda nos albores da democracia. Co seu estilo persoalísimo, Ucalele elevou o que ela mesma cualificaba como mística doméstica e sublimación do cotián á categoría de arte. Na súa obra fusionou fotografía, pintura e escenografía e foi recoñecida co Premio Nacional de Fotografía en 2005 por cuestionar os límites da linguaxe fotográfica, ademais de expor en institucións como o Museo Reina Sofía ou a Fundación Arco e de formar parte do xurado do Premio Princesa de Asturias das Artes. Pero ademais de artista, Ucalele foi tamén unha persoa fortemente comprometida coa igualdade e amosouse encantada de poñer a súa asignatura na Escola María Viñals en forma de logo. Tomou un retrato en branco e negro da escritora e pioneira do feminismo e converteu-no nun dibuxo bosquexando a lápis e coloreando-o despois para evocar, como ela mesma explicou, os debuxos da infancia. Non faltaba a silueta do castelo de Soutomaior, inseparable da figura de María Viñals. Ucalele deixa un legado inmortal na fotografía artística. Permanecerá ligada por sempre á arte dunha etapa histórica de cambio e tamén o estará a Escola María Viñals da Deputación de Pontevedra, un proxecto pioneiro que leva desde a súa creación en 2016 o selo dun artista única e inesquecible.